A Deputación de Ourense entregou hoxe ao Banco de Alimentos 7.000 kilos de patacas procedentes da finca Antela, onde se desenvolveron durante a última campaña diversos ensaios agrícolas centrados na mellora deste cultivo estratéxico para a provincia. Un ano máis, xa son uns cuantos, a Deputación, a través do INORDE, Instituto do Campo, pois colabora co Banco de Alimentos, pois aportando unha importante cantidade de patacas da Limia, patacas de calidade, que dende logo son repartidas ás entidades, bueno, pois un recurso que xa, bueno, contamos, a verdad que contamos con el, porque dende o minuto un sempre a Diputación pois axuda ao Banco de Alimentos, neste caso con produtos típicos de aquí, de calidade, como son as patacas, que son un dos alimentos tamén estrella. A necesidade do apoio aos sectores máis desfavorecidos da nosa sociedade é un obxectivo prioritario para a Diputación. Estes días vemos como, a pesar de que estamos nun mundo desenvolvido, hai moita xente vulnerable, moita xente que necesita apoios como que brinda o Banco de Alimentos. E para eso, evidentemente, o Banco de Alimentos necesita o apoio da Administración, necesita o apoio de empresas, de particulares, xente, persoas, institucións solidarias. En decembro entregarán outras 7 toneladas. O presidente provincial destacou que este acto evidencia a aposta da Deputación por unir investigación, produción agraria e acción social, impulsando unha rede económico-social que beneficie o conxunto da provincia e reforza a valorización dos recursos rurais.